Pode que o noso nariz sexa pequeno, pero está cargado de vasos sanguíneos. Estes vasos son moi fráxiles e poden romper con certa facilidade. Cando o fan, provocan o que chamamos sangrados nasais. Estes sangrados son máis comúns do que pensamos. Calcúlase que 1 de cada 10 persoas sofre sangrados nasais ao longo da súa vida. Este tipo de sangrado, coñecido como epistaxe, adoita producirse nunha zona moi concreta, o terzo anterior do nariz, onde os vasos están máis expostos. As crianzas, os adolescentes e as persoas maiores son os máis propensos a padecelos. E detrás pode haber todo tipo de causas, dende aire seco ou rinitis ata hipertensión ou uso de medicamentos. Por unha banda, en canto a factores de risco, pois teríamos, por exemplo, a hipertensión arterial, por exemplo, tomar anticoagulantes e demais serían posibles factores. E despois tamén, en canto a esas causas, quizáis poderíamos facer como unha división en causas máis locais ou causas máis sistémicas. En canto ás máis locais, pois, por exemplo, a nivel inflamatorio podemos falar de irritantes ambientais ou persoas que sufran rinitis alérxica ou sinusite crónica e demais. Tamén podemos ter, pois, por exemplo, a presencia dun tumor, podemos ter fracturas nasais e demais. Estas serían, pois, as causas máis locais. E logo a nivel sistémico, pois poderíamos ter o uso de fármacos como eses anticoagulantes orais, antiagregantes, por exemplo, e tamén o que serían, pois, sufrir algunha patoloxía hormonal, endócrina ou, por suposto, pois algún trastorno da anticoagulación, non? Estos serían un pouco as causas que se dan de forma máis habitual. Agora ben, cando nos sangra o nariz, moita xente pensa que o primeiro que hai que facer é botar a cabeza para atrás. Pero, é esa realmente a forma correcta de actuar? Ou estamos facendo xusto o contrario ao que deberíamos? Non, teríamos que desmentir que iso é correcto. Bueno, é algo evidente, se nós estiramos a cabeza e nos tumbamos hacia atrás, o que estamos facendo é que facilitemos ese paso dese sangrado, dese sangue, cara á farinxe posterior, e se pasa á farinxe posterior, o que estamos facilitando tragar esa cantidade de sangue e mesmo podemos chegar a bloquear as vías respiratorias. Polo tanto, pois non sería máis correcto. Entón, se botar a cabeza para atrás non é a solución, que deberíamos facer realmente cando nos sangra o nariz? O que deberíamos facer, se estamos falando, pois eso, dun momento no que comezamos a sangrar, queremos facer un manexo inmediato, xa digo, na maioría das circunstancias, o que será correcto é manter a cabeza erguida ou en posición vertical e aplicar presión nas dúas fosas nasais, pois 10-15 minutos. De entrada, a maioría das causas adoitan ser benignas. Son causas benignas e habitualmente estes sangrados son o que decimos autolimitados, é dicir, que van a ceder. Entón, na maioría dos casos, isto sería así. Se vemos que ese sangrado non cede, directamente o que debemos facer é proceder pois, á atención profesional en saúde de referencia. Botar a cabeza para atrás non para o sangrado. Só o despraza cara a gorxa, co risco de tragar sangue. A clave está xusto no contrario. Manter a cabeza erguida, apertar o nariz e esperar. Moitas veces, desmontar un mito non require teorías complexas, senón facer as cousas con sentido común e base médica.